hai un compromiso do Goberno da Xunta de Galicia e tamén desta, eh, desta empresa por avanzar nos investimentos. E de feito, eu creo que hoxe temos a oportunidade de visitar todo o que se fixo ao longo destes últimos dous anos neste vertedeuro, que son inversións absolutamente imprescindibles para poder garantir o bo tratamento medioambiental destes eh, residuos e, sobre todo, para poder eh, garantir o futuro do tratamento dos residuos na planta de Sogama e mesmo tamén aquí en, en, en este vertedoiro de, de Areosa. Foron un millón e medio o que se investiu aquí eh, nestas instalacións e tamén un millón seiscentos mil no que se investiu eh, nesta oficina e mesmo tamén nos accesos. En definitiva, foron preto de tres millóns de euros nestes últimos dous anos para mellorar o tratamento e mellorar a eficiencia eh, dos residuos cando chegan aquí eh, a, ao vertedoiro que é o último, o último paso.